Hola a todos e a todas. Somos Luis, Gabriel e Antón. E hoxe imos falarvos das maneiras de medir tradicionais, centrándonos, sobre todo, nas medidas galegas. Antes de nada, unha pequena introdución á ciencia da medida. O home sempre tivo a necesidade de medir, xa sexa para mercar, vender ou intercambiar produtos, da terra ou artesanais. Ao principio, se medía co corpo humano, como cos pés, que segue a utilizarse a día de hoxe, por exemplo, para medir os típicos campos de fútbol improvisados na praia. Algunhas destas medidas eran o pé, o palmo ou cuarta, a pulgada, o dedo ou o cóbado. O malo disto é que cada persoa ten a súa constitución física, e non pode ser común a todo o mundo, polo que se facía coas medidas do rei. Pero seguíase ser perfecto, pois os reis morren, lóxicamente, e se sustituen uns polos outros. Tamén se tivo medido en ocasións coa voz, segundo distancias que podía alcanzar o son, ou con cereais. As posibilidades son case infinitas. Finalmente, as medidas acabaron se asentando en lugares e comezaron a formar parte da tradición deles, aínda que hoxe en día xa hai medidas xerais para zonas máis grandes, pero os máis ancians, e os non tan ancians, todavía lembran estas unidades de medida. Comezamos co ferrado, a unidade de medida de superficie máis tradicional de Galiza. Esta baséase nun recipiente de madeira rectangular que mide o volume do cereal para os intercambios comerciais, pero que pasou a utilizarse para medir superficies, é dicir, a terra que se podía sembrar cos cereais que cabían no ferrado. Na provincia da Coruña, a equivalencia do ferrado varía entre os 396 metros cadrados no concello de Ordes e os 639 metros cadrados nos concellos de Boqueixón, Cerceda e Santiago. A cunca comezou a usar nas Rías Baixas e é a doceava parte do ferrado. En Rianxo úsase a cunca, que son 35 metros cadrados. Outra medida que se utilizou foi a vara na zona de Vigo. No Morrazo equivale a 7,37 metros cadrados e en Vigo son 4,57 metros cadrados. Outra medida relacionada co ferrado é o cuartillo, que equivale xeralmente a 24ª parte do ferrado. Na Estrada e en Galín úsase o cuartillo, que vale na Estrada 26 metros cadrados e en Lalín 22,34 metros cadrados. Tamén se usa o estadal, que equivale a 12 pés, é dicir, 336 centímetros. En canto ás medidas de longitude, a vara na provincia da Coruña equivalía xeralmente a 0,843 metros e a legua tiña 5.572.699 metros. En Ourense, a vara oscilaba entre os 4 e os 6 palmos. Nesta provincia, tamén se usaba a vara agrimensa ou estadal, que na lama tiña 10 cuartas, é dicir, 2,0897 metros. En Soutomaior, 2,12 metros, e en Tui, 2,23 metros. Medidas de capacidade. Na Coruña, a cántara equivalía a 15,58 litros para o viño e a 16,43 litros para o aguardente. A medida máis generalizada na provincia de Pontevedra era o canado ou cabazo, unha medida para os líquidos que equivale a un cuarto de azumbre, 2 litros, 32,70 litros en Ponteareas. O cabazo, outras das moitas medidas, comporíase de 29 cuartillos, 14,63 litros. Outras medidas, por exemplo, para a medida da madeira en tábuas, empregábase en Ourense o palmo fragueiro, que posuía un valor que oscilaba entre os 8 e os 10 cuartos por pé, é dicir, de 0,47 a 0,48 centímetros cadrados. E tamén a dúcia de taugas, que medía 18,12 cuartas, é dicir, 9,43 metros cadrados. Tamén existía o choupín, equivalente a medio ferrado de gran, usado en Caldas de Reis. En lugares con pendente da Ribeira Sacra, unha cavadura ou gome de cava equivale a 100 cepas ben desenvolvidas.
Outra medida usada na zona setentrional no norte das provincias da Coruña e Lugo para medir a lousa destinada a cubrir os edificios era o rumbeiro, 40 varas cadradas. Moitas grazas pola vosa atención.